As estacións xa non están tan marcadas, o tempo anda tolo e o traballo das abellas complícase. Con este panorama, o sector da apicultura en Galicia xa está buscando solucións para os problemas que causa e aínda pode causar o cambio climático. Todas as previsións dos científicos para Galicia din que o clima vai evolucionar hacia extremos, vai a haber un período de sequía máis acusado nos veranos, van a ser máis secos, vai chover máis, pero en inverno, e van a aumentar os eventos climáticos excepcionais, como as xiadas fora de plazo, ou as chuvias fora de plazo, ou os fríos fora de plazo. Todo isto xa estamos vendo que está tendo un impacto na apicultura. Unha das apostas do proxecto Apicambio é a hibernación, intentar instalar as colmeas en lugares interiores. Unha idea en fase de estudio, habría que intentar axustar custer se é posible, e estudiar resultados. A hibernación de colmenas farías en salas acondicionadas a unha temperatura constante que habría que definir en torno aos 2 grados, máis ou menos. Ao momento de empezar a primavera, teríamos un boom demográfico debido ao contraste de estar ali hibernadas ou salir ao exterior. Ese boom non se produce tanto porque é máis gradual nas que non hibernan en sala. Outro dos objetivos do sector para mellorar a rendabilidade é encaminharse á especialización e á diversificación de produtos máis alado mel, como poden ser o polen ou o propóleo.